No ano 2013, a Semana Santa de Viveiro foi declarada de interese turístico internacional. Un mérito conseguido grazas aos que se esforzaron por manter viva esta tradición xa dentro do século XIII. O éxito é froito do esforzo dos homes e mulleres que traballan de forma incansable. Sobre todo estes últimos días, son tan invisibles como indispensables. Sin parar, Sin parar. Durante toda a cuaresma, aquí estamos, planchando, cosendo, colgando, un tras outro. Este é un roupeiro moi grande. Temos 300 traxes, máis despois capirotes, capuchós, os dos nenos, moita cousa hai. E faz exercicio, Cara, si se fai. Eu creo que cando acabo Semana Santa que crecín 2 centímetros. De tanto estiramento. De tanto estiramento. E ainda encima me sale gratis o gimnasio. Todos os que están aquí veñen todos voluntarios. Encantados de la vida. E que además pásano ben, porque además, bueno, traballo ben, ves que hai traballo. Pero todos os días facemos un descansiño para tomar un café, bueno, fálase, uns chistes. Aquí o que non se fale de enfermedades. Eso prohibido, verdad? Eso prohibido falar de enfermedades. Pero especial, non? Sí, para isto sí que é especial, a verdade é que sí, porque é moita xente a que traballa para a Semana Santa. Non é solamente estes días, é que botas todo o ano traballando para ela. E ti, como vives? Ai, ilusionadísima, moi contenta. Ver salir os pasos, bueno, eso é, despois de traballo, a unha compensación. Que sintes? Non te lo puedo explicar. Me espertiga todo el cuerpo, desde la punta de los dedos del pie hasta los pelos de la cabeza. Tamén é unha tristeza o ano que non sale porque chove ou que tal malo, tamén é unha tristeza. Vos sodes a confraría máis nova que hai aquí en Viveiro, non? Non hai moito tempo que vos creaste. Desde el 2006. Empezaron poquito a poco, 3 chicos que estaban estudiando en Santiago, pensaron que podían sacar el ECEOMO y tal, y ellos la formaron y pidieron ayuda a las personas y la gente aquí en Cillero son muy devotos del ECEOMO, entonces vino muchísima gente de Cillero. Todos os barcos de Célere, cando salen para o mar, poñen a proa mirando para o Ceomo, antes de salir para faenar. María, vostede de onde é? De Córdoba. De Córdoba? Sí. Ali a Semana Santa é moi especial. Una pasada, sí, muy bonita también, muy hermosa. Pero yo ya llevo 44 años casada, es de aquí de Vivero, mi marido, y llevamos pues 30 y tantos en Vivero viviendo. Todos estes días de tanto traballo, lévanse ben, non? Ay, me encanta. Yo vengo, aquí ya me relajo, no necesito ir al psicólogo. Vengo aquí y ya estoy curada. Aquí en Viveiro está desagardando todo o ano que chegue esta semana? Sí, prácticamente. Prácticamente sí. Estamos agardando que chegue a Semana Santa. Pasa que o que che dicíamos antes, se non sale, madre miña, vai a desilusión que temos. Choramos de rabia. Este é o convento de San Francisco, un dos edificios de referencia para poder entender ben a Semana Santa en Viveiro, porque aquí teñen a súa sede 5 das 8 confrarías. Aquí tamén están expostas as imaxes que logo van sair en procesión e tamén onde se fan os últimos preparativos.
estes días é difícil non atoparvos, porque estades aquí metidas horas e horas, non? No medio dos traxes sempre, metidas, así que se ves non nos encontras. Miña nai. Porque iso. Cantos? Todos estes están xa lles pasaches o ferro? A todos. E cantos son? 4 ou 5 mil, hainos. Cada ano tiran polos traxes, rompen os broches, rompen botóns, porque veñen todas apuradas. Entonces, hai que sempre repasar algo. E isto entón faise por devoción? Casi todos os anos. Ai, pois sí, por cobrar non. Por devoción é porque lle quero a cofradía. Canto tempo levades? Pois desde antes de carnavales. Miña prima e Maseo, estamos a dar que te pega, estamos así, porque hai que facer algo, porque despois ven todo xunto e non damos feito. Despois hai que buscar nenos para os estandartes, a xente para as cruces, o sea que non é solamente isto. E os nenos medran. Claro, entonces hai que probarnos os traxes para ver se lles queda ben ou non lles queda ben, e outros nenos que van, pois, levando atributos, buscalos todos máis ou menos dun eixe, todo é. Non é solamente planchar. Bueno, se for a planchar, estar a coser a cantar. Hai moitas cousas que facer polo medio. Tiño 2 anos cando vim para aquí e toda a vida. Isto todo me parece que é meu, pero de meu non é nada. Pero pareceme que todo é meu. Pero como 2 anos? Tiño 2 anos cando vim para aquí. Se está ben meus pais aquí en isto, da Semana Santa. Eu criei-me na medio da roupa, xugando para un lado e para o outro. E fai 40 e pico de anos que morreu meu pai, entonces propuxerme se quería quedar. Como non iba a querer quedar? Se toda a vida eu levo metida aquí. Nosotros vivíamos arriba e tiñamos os presos debaixo, pero aqueles eran da casa. Os que viñan porque na edificio de Ilito grande, todos viñan por tonterías ou por un terreo que peleaban, o sea que para min casi eran de familia. Cando viñan entrábamos a darñes a comida, o meu caso son os calcetís, non me faz aquelo. A ti, te dicían? Sí. O sea, xa daquela? Xa, si levei, vim vivir aquí, se botei 40 anos. Aquí me casei, aquí naceron as miñas fillas, e queres que che diga que este é meu? Aunque non é, pero digo é meu. 1, 2, 3, 4, tell me that you love me more. Sleepless, long nights. Ven todo o mundo a vestirse aquí? Ou levan a roupa para outra? Non, hai sitios que, por exemplo, as 7 palabras subía para arriba, pero senón hai que vestir aquí a todo o mundo. E despois colócame aquí, quédame isto grande, se teño gomas para poñerñas na cintura, imperdibles para poñerñas nas capas. Hai que vestir aos chavales, se lle queda a capa grande, que lle moñas por aquí, o capuchón que lle quedar aquí os ollos, nosotros facemos aí un arreglo para que vai todo o mundo quere ir. Entón, ti, o que ir a ver as procesións? Imposible, Fai anos que non vexo a procesión, porque agora cada vez aumenta máis. Entonces, claro, van facer o recorrido. Cando vai salir a procesión, cando sale xa ven outra de volta. Entonces xa non me dá tempo, porque aquí cerro, veñen a buscar as chaquetas, quedan móviles. E non che dá pena, non? É que me queres que faga? Non me poido ir daqui. E ti levas moitos anos? Eu penso que levo, desde que teño conocimento, axudándoñe a miña prima. E para ti, que significa Semana Santa? Algo forte. Algo moi entrañable que o tens que sentir, sin lugar a dúdas.